Bos días a todos e a todas. Somos Laura e Sara, e hoxe imos extraer a ADN dunha froita, nesta ocasión dun plátano. Antes de comezar, é fundamental saber o que é o ADN. Este é un ácido desoxirribonucleico, é dicir, un composto orgánico que contén a información genética dun ser vivo nas células procariotas e no núcleo das eucariotas. Ademais, tamén aparece nos virus. En canto a súa función principal, esta é almacenar a información genética para a construción de proteínas e ARN, o que é imprescindible para calquera función vital dun organismo. En primeiro lugar, en relación aos materiais necesarios para a reacción, empregaremos alcohol, xabón para frenar utensilios de cociña, sal, auga e un plátano ou calquera froita. Por outro lado, os utensilios para poder realizar o experimento son papel de filtro, unha culler, un pouco de madeira e unha bolsa ou recipiente na que podemos facer a mistura. O primeiro paso é engadir o plátano nunha bolsa para posteriormente esmagalo. Seguido disto, engadimos nun vaso con auga 2 cucharadas de xabón e 2 de sal. Deste xeito, formamos unha disolución, na cal o xabón servirá para romper a parede celular e as membranas plasmática e nuclear das células do plátano. A función do sal será unir os filamentos de ADN de cada unha das células. A continuación, engadimos parte da disolución á bolsa do plátano para que se poda xerar a reacción anteriormente explicada. Posteriormente, filtramos a mestura do plátano e a disolución para un vaso engadimos alcohol. Utilizamos alcohol xa que o ADN non é soluble neste. Isto provoca que sexa visible. Finalmente, tras todo este proceso, obtemos a nosa mostra de ADN.